con Vicente Manso para escoitar os seus consellos, para facer os traballos de xardinería deste verán, pois un xeito seguro. Como dicíamos antes, moito ollo coa escada, porque ten moitos riscos, Moitos. Non todo é tan fácil como podar este endrino que teño aquí, que estamos aí agachadiños, a veces hai que podar cousas altas. Bueno, pois o que dicías tú moi ben, a mellor escalera é aquela que non se usa. Sí, señor. Entón, se temos que podar unha pola aí arriba, si podemos cortarla desde abaixo, cas pértigas en altura que temos, ou con máquina en altura, pois non debemos subirnos nunca a escalera. Pero vamos a dar uns consiños moi sinxelos para usar a escalera, vale? A ver. A escalera, bien, siempre subimos de frente. Hai varios tipos de escaleira. Primeiro, que escaleira escollemos? Bueno, a ver, escaleiras, en cuanto a materiales, as máis utilizadas ahora son as de fibra, vale? Mais que as de aluminio. Porque pesan menos. Pesan menos, conservanse moito mellor, vale? En canto a tipoloxía, bueno, pois tamén depende do espacio que teñamos para almacenala. Por exemplo, estas, que son de tipo tixeira extensibles con rótula, almacenanse moi fácil. Entón, é unha escaleira barata, 200, 250 euros, que a xente merca nas ferreterías. Carai, barata. Aquela que vemos ali xa non é tan fácil de almacenar. Vale, un galpón xa temos que ter un sitio xa específico para... Pero esta de aquí ti dis que é moito máis perigosa, non? Non digo que xa máis... Todas son peligrosas, pero... Esta de aquí. Pero esta escalera posiblemente fora de doble tramo. Entón, cando estendes, ten conta que isto nos chegaría ali arriba. Claro. A primeira pregunta é, hasta que altura podemos subir nunha escaleira? Vale, nunha escaleira sin medios auxiliares anticaídas, a lei nos proíbe subir a máis de 2 metros desde a postura dos Vete para aquí, pés. Vicente, que parece que está falando da escaleira en vez de ti, que non te vemos. Vete para aquí, vete para aquí. claro. A lei di que non podemos... A lei dice as normas de traballo, vale? Hai un real decreto sobre o uso de equipos de traballo en altura, nos dice que non podemos empregar a escaleira por encima dos 2 metros da posición dos pés. 2 metros é isto. É dicir, a partir de aquí temos que empregar, por lei, equipos anticaídas. Por lei. Por lei, sí. Pero a ver, a cantidade de casos que vemos de persoas, Sí. non unha soa ao mellor, pero dúas, unha aguantando da escada e o outro Ou alá enriba. pondo pé aquí. E cantas personas, en vez de facer o stop, fan o cedo al paso? E hai un stop. Así que isto estaría prohibido. Sí, pasar de aquí 2 metros, desde a altura dos pés, Entendemos sin un sistema de sin un suxeición. sistema de suxeición, estaría É prohibido. dicir, un arnés... Vale. Sí. Todo o que fagamos a partir de aí ten que ser sempre con un sistema anticaídas. Vale? Que é moi fácil, además, de establecer un sistema anticaídas. Estaba pensando agora, no caso de caer a unha altura maior, o que diste que está prohibido, se temos un accidente, o seguro non cubriría. Bueno, os accidentes laborales, a maior parte deles terminan no xulgado. O xulgado establecerase cales foron as imprudencias cometidas o mellor polo traballador ou cal foi a falta de medidas de seguridade que estableceu a empresa ou que non lle deu os equipos, etc. Casi todos son dirimidos en un xulgado. Vale. Imprudencias dos traballadores, moitas. Falta de medidas de seguridade por parte das empresas, moitas tamén, vale. Aquilo de malo será. E isto trasladado ao ámbito doméstico, Pues, aí sí que toca aplicar o malo será. Mellor evitalo, non? Siempre subir de frente, vais ser de espalda. Subimos sempre de frente, nunca con ferramenta. Subimos sempre sujetándonos cas dúas mans. Nunca unha man, como fai moita xente. É dicir, vamos cunha ferramenta e subimos a unha man. Eso nunca o facemos, vale? É preferible levar un cinturonciño de ferramentas, ben colocadito, e ao chegar arriba, eslingaríamonos, atámonos, para evitar caer, vale? Que máis cousas? Bueno, como... Non sei se a cámara chega aquí, vale? Como outro error que se comete é por a escalera moi cerca ou... Cal é o ángulo exacto? Cal é o ángulo exacto, exactamente. Son 75 grados respecto a horizontal. Que ven a ser unha medida, 1 metro por cada 4 metros. É dicir, se isto ten 4 metros, isto pondríamolo a 1 metro. De tal maneira que isto é un ángulo de 75 grados. Vale? Hai escaleiras que teñen un nivel. Escaleiras boas teñen un nivel. Entón, o que teñamos que facer é cuadrar un nivel. Claro, pero eso ademais é de sentido común, non? Porque se abrimos moito, hai risco de que abra
de que veñas vale, abaixo. exactamente. E se E acerramos se acercas moito, hai risco pode de que vir nos veñamos para atrás. Efectivamente. É dicir, a norma nos dice Sentido común. 75 grados. Eu entendo que... Esta medida, 4 veces esta. Eu entendo que hai algo que non dixemos todo agora, pero sempre será mellor estar acompañado. Non? Sempre, claro. O que non vale decir, no, porque haxe unha persona aquí abaixo sujetando, dicir a persona non se vai a caer, a persona vai se caer igual. Vale, decir, tranquilo, que te sujeto. No, eso non é así. Decir, se o tío O está ali mellor, arriba... esa persoa que está aguantando da escada o que nos está dando é unha falsa confianza. Unha falsa confianza, exactamente. O que temos é que establecer un sistema anticaídas e, sobre todo, evitar que esvare. Comentábamos antes desa escaleira que a mí me gusta moito, que é a escaleira chamada trípode, vale? Que se buscamos en internet e pomos escaleira trípode, vamos a ver que é unha escaleira para mí moi segura, porque a parte de diante pica no suelo, detrás ten os dous pés, e é unha escaleira que podemos aproximar moito pois, a ese seto ou a ese árbol que nos proporciona moita Pero dis para os seguridade. traballos de poda, esa. Sí, para traballo, claro, ten que ser sempre onde podamos picar a punta, un sitio Claro. onde este blando, un céspede. E logo, a hora de subir e baixar, que consellos nos das? A ver. Sempre de frente. Sempre de vale? fronte. E sempre baixamos de costas. Perdón, Vicente. Esa escaleira de Ese é trípode. trípode, efectivamente. Ese é unha escaleira trípode. Esa é a escaleira típica fruteira, típica de traballos en agricultura. Moi ben, sí, señor. Esa é unha escaleira moi segura. Esa que tes que usar para cortar os... Ten moita altura, Ten moita altura. Outra cousa que non comentamos, sempre ten que quedar ao menos 2 escalós libres. Os dous de arriba sempre libres. Nesta escaleira, tal e como está, non podemos subir daqui. Vale. Este é Sempre o no dous que se libres. apoia a caixa de ferramentas. Sí, bien. Hai algunhas máis sofisticadiñas que traen unha especie de bandexiña e todo demais. E outra cousa que non dixen Eu é que nunca para sentar, cando estou nunca pintando. podemos Sento aquí. traballar a cabalo dela. Non? Non, Vale, ese é un error moi Se frecuente. primeiro o digo, É dicir, ora agarrar, subirnos e traballar a cabalo non Eso se debe que facer. fago eu. Eso non se debe facer. vaya. Eso non se debe facer. Bueno, pois sempre está ben escoitar os consellos de Vicente Manso, que coas escaleiras recordamos hai 22.000 Sí. accidentes Sí, o ano. sí. Moitísimas grazas, Vicente. Bueno, Grazas. moi ben.